Benvidos todos a este novo tutorial de GZ Tutoriais. Son en Taquitos e hoxe vou vos a traer un tutorial sobre como instalar Windows 7 no vosso ordenador. Para empezar, o primeiro que tedes que facer para instalar Windows 7 no vosso ordenador é irvos á BIOS do vosso ordenador, que é isto que se faise cando arranca. Según a BIOS que teñades instalado, normalmente tedes que pulsar ou F2 ou suprimir cando está arrancando. E entón accederedes á BIOS. Unha vez que estades dentro da BIOS, tedes que activar unha opción que se chama Boot from CD. Esta opción o que fai é que se temos insertado un CD que vaya a arrancar un sistema operativo ou algo similar, o que fará é, cando detecte o CD, dirános: queres arrancar desde o CD antes de iniciar o sistema operativo? Entón, se queremos arrancar desde o CD, temos que pulsar unha tecla. Se non queremos, esperamos un pouco e o sistema parará de ler o CD e ponse a cargar o sistema operativo que teñamos instalado no ordenador normalmente. Bueno, o primeiro que facemos neste caso é, unha vez que xa cargou desde o CD, como podes ver na pantalla, o primeiro que nos aparece é o menú de instalación de Windows 7. Vale, neste menú encontrámonos o idioma no que vamos a instalar o sistema operativo, a fecha e hora e o tipo de teclado que temos. Neste caso vou deixar marcado español porque o galego que trae Windows é malísimo, é moi malo. É unha traducción dunha traducción, está moi mal feito. E despois o tipo de entrada por teclado eu vou deixar tamén en español porque uso o mismo que pa galego. Entón, o seguinte que se faría é facer clic en siguiente na esquina inferior dereita. Bueno, eu teño que añadir que estou instalando o sistema operativo nunha máquina virtual. Unha máquina virtual, así a grandes rasgos, sería como ter un ordenador dentro dun ordenador e eu podería dicirlle á máquina virtual que características queiro que teña ese ordenador que estou tendo dentro do meu ordenador. Bueno, unha vez que facemos clic en siguiente, facemos clic en instalar ahora e o programa de instalación empezará a ejecutar o seu propio xestor. Bueno, aquí temos os términos de licencia de Windows. Se alguén os quere ler a él, sempre ao mismo, facemos clic en aceptar os términos e siguiente. Bueno, agora aquí temos dúas opcións que son actualización e despois personalizada. Ben, a actualización sírvenos para pasar dun sistema operativo como pode ser Windows XP ou Windows Vista a Windows 7. Ou tamén nos sirve para pasar de Windows Home Premium, por exemplo, a Windows Profesional dentro de Windows 7. E despois, por outro lado, temos a instalación personalizada ou avanzada. Esta permítenos crear a partición para o sistema operativo, formatear a partición e instalar o sistema operativo na partición que queiramos. Vale, neste caso, na miña máquina virtual eu só teño un disco duro posto e é de 20 GB. Entón, o que hai que facer para poder instalar o sistema operativo é facer clic no disco duro que queiramos instalar o sistema operativo ou na partición na que queirades instalar o sistema operativo. Como eu non teño feita nenhuma partición, vou darlle ao disco duro, fago clic en opcións de unidade e unha vez que estamos en opcións de unidade, fago clic en novo. En novo é para crear unha nova partición a partir do disco duro que temos marcado e como quero que me faga de 20 GB, deixo tal cal está e doulle a aplicar. Damos a aceptar, sabemos, eso simplemente é para saber que vamos a facer unha partición e que vamos a quitar datos do disco tal cal están para facer a partición. Non ten maior importancia. Entón, agora o que facemos é, unha vez que sabemos en que partición queremos instalar o noso sistema operativo, facemos clic en formatear, que en Windows 7 é cuestión de un par de segundos, así como en outros sistemas operativos pode levar incluso un cuarto de hora ou máis, dependendo das características do noso ordenador. Bueno, nada, agora o que fago é facer clic en formatear. Isto é cuestión de nada, nin siquiera aparece unha barra de carga de como vai o proceso de formatear. Agora facemos clic en aceptar e xa formatea. Non,
Xa está, de feito xa formateou. Vale, unha vez formateado, facemos clic na partición e damoslle a seguinte. E agora Windows comenzará a instalarse el solo, non temos que facer nada no ordenador durante un bo rato, e reiniciarase 2 veces aproximadamente. Así que vou avanzar o vídeo hasta o momento no que chega ao final deste menú e continuarei desde aí. Aquí xa chegou ao final da instalación, xa está completando a instalación. Neste paso bota bastante tempo, pero bueno, ahora unha vez aquí que xa estamos, xa o puxen ao final de todo, e agora o que fará vai ser o seguinte. Ahora completa a instalación, vai a reiniciar o equipo e unha vez que reinicie o equipo o que vai a facer é cargar uns formularios, por decirlo de alguna forma, para recoller os datos do equipo, que serían o nombre do usuario, o tipo de rede na que se encontra o equipo e pouco máis. Bueno, como podes ver, o equipo xa está reiniciando, xa está iniciando o Windows 7 que o ten completamente instalado. Vale, aquí está a primeira pantalla que nos aparece, na que nos pide o nombre do usuario e o nombre do equipo. Eu no meu caso vou colocar en taquitos, que é o meu nick. Por defecto, el vai a colocar como nombre do equipo o que ti coloques como nombre do usuario guión PC. A min, como é para a máquina virtual, sirve perfectamente. Ben, agora aquí tiranos se queremos introducir unha contraseña. Isto xa vai a gusto de cada un. Eu, como é unha máquina virtual, non necesito meterle contraseña, así que fago clic en seguinte. Ahora aquí pídenos meter a clave do sistema. Vale, eu nestes momentos non dispoño de clave de Windows 7, así que non vou a meter ningunha, o xestor de instalación vai me deixar seguir para diante. E despois aquí algo moi importante é a opción que aparece aquí, que é a de activar as actualizacións de Windows 7 tan pronto este conectado. A min non me gusta nada esta opción porque Windows 7, as actualizacións de Windows 7 fan o seguinte, a maioría das veces. Ti colles, conectas a Windows 7, el busca actualizacións e cando busca actualizacións e o tes de forma predefinida o que fai é coller, baixar todas as actualizacións e unha vez que están baixadas pregúntache se quer reiniciar o equipo para que poda instalalas. Claro, se ti lle destes para que as buscase, vale, sabes que vas a reiniciarlo. Pero se non lle destes ti e o está facendo de forma automática, vai a pedir reiniciar o equipo. Tes a opción de que se reinicie agora ou máis tarde. Pero hai veces que incluso o fai sin avisar. Entón aí está o problema. Para evitar isto, eu voulle dar a que me pregunte máis tarde que quero facer cas actualizacións en vez de que máis busque el e máis instale el ou calquera cousa. Eu quero que me pregunte máis tarde que vou a facer cas actualizacións. Vale, ahora aquí aparecenos para introducir a hora do sistema. En principio debería estar ben porque o sistema colle a hora da BIOS, salvo que borráramos a BIOS, a hora da BIOS ten que estar en perfecto estado. Facemos clic en seguinte e agora aquí dinos en que tipo de rede se encontra o noso equipo. No meu caso é unha rede doméstica, así que simplemente facemos clic no tipo de rede no que se encontra o equipo e el xa se configura para a rede. Se a rede tuvera unha contraseña, el xa nos diría que introduzcáramos a contraseña da rede. No meu caso, como estou conectado mediante LAN, é dicir, por cable, non teño problemas de contraseña. E agora Windows 7 xa se está iniciando cos valores que nós introducimos aí. E agora vai a cargar o escritorio por primeira vez. Bueno, como podedes ver, xa se instalou Windows 7 completamente no noso equipo e o que vos vou ensinar agora é como cambiar a configuración das actualizacións de Windows 7 para que el as busque, pero nos pregunte se queremos baixalas. Entón, o que facemos é clic en inicio, panel de control. Unha vez no panel de control facemos clic en sistema e seguridade
e aí é onde configuraremos todo. Vale, facemos clic en sistema de seguridade. Unha vez que fixamos clic, vámonos a Windows Update. Como podemos ver, as actualizacións están desactivadas e o que vamos a facer é ir a cambiar configuración na barra lateral esquerda que nos aparece. Entón facemos clic en cambiar configuración e unha vez aquí vamos a actualizacións importantes e facemos clic en buscar actualizacións para permitir elixir se desexas cargalas e instalalas. Entón isto fará o que pon aí cando nos estemos en Windows 7, el buscará actualizacións, pero en ningún momento baixará as actualizacións pola súa conta, nin as instalará. Só as instalará cando nos demandemos. Mentras que nas outras opcións el baixaría, instalaría e faría o que caíra no equipo. Si vos queredes que Windows faga isto sempre que poda, pois, oye, cada un prefere un método ou outro para o seu equipo. Eu personalmente prefiro que busque as actualizacións cando eu queira, que me permita elixir si quero baixalas e si quero instalalas, porque hai algunhas actualizacións que non me interesan, como poden ser os paquetes de idiomas, que eu necesito máis que o galego no meu equipo. Bueno, unha vez aclarado todo isto, o seguinte que faríamos sería clic no botón aceptar e xa tendríamos todo feito e instalado no noso equipo. Ahora a maiores quedaría introducir a clave do produto no equipo, pero bueno, iso xa depende de cada un como queira ter colocado o seu equipo. E hasta aquí este tutorial. Espero que vos gustase o tutorial. Tuve un par de problemas técnicos a hora de facelo, por río foi un dos primeiros que fago, pero de todas formas espero que vos sexa de utilidade, non creo que quedará moi mal. E bueno, vémonos no próximo tutorial. Veña, hasta outra.